Xuntanza que acabo de ter como portavoz nacional co secretario xeral da CIGA, Suso Xeixo, non? Fácil de comprender que no marco de, bueno, do intercambio de opinións que nos estamos promovendo e facendo con sectores sociais ou con organizacións ou tamén no ámbito sindical, pois, en fin, con motivo de, en fin, da posta en marcha polo Partido Popular desta auténtica contrarreforma laboral. Eu podo decir que eu creo que temos coincidencia en rexeitar esta contrarreforma laboral, dende logo, na miña opinión, como xa teño manifestado en outras ocasións, é necesario de logo unha oposición frontal a unha norma legal como esta, e dende logo o Bloque Nacionalista Galego xa está desenvolvendo unha campaña de explicación propia por todo o país, en fin, en torno ao que significa esta contrarreforma, e dende logo tamén cales son as nosas propostas frente a elas. Imos tirar para adiante, pero tamén xa deixamos quedar claro de que se eles finalmente convocan folga a nivel de Estado, nós estamos dispostos a falar de data, sempre cando pois se aproxime ao 29 de marzo, que non vamos estar dispostos a aceptar pois unha convocatoria folga xeral para o mes de maio, para o mes de xunio, que por aí tamén algo se comenta nese sentido, porque, vamos, o que non vamos ir a unha folga xeral cando este de novo todo aprobado no Parlamento Español. Entón, para nós, a data está fixada, o 29 de marzo, nós vamos ir a folga xeral o 29 de marzo aquí en Galiza, con eles ou sin eles. Sempre xa digo con esa flexibilidade. Se en vez do 29, pois eles entenden que é mellor o 27 e a folga xeral convocas a nivel de Estado 27, pois iremos o 27. A nós eso non... A data non é o que máis nos preocupa, sempre cando sexa dentro dunhas datas razoables e que estese a cousa xustificada. Non vamos aceptar retrasos, non? Nin ambiguidades, no sentido, si queremos, non queremos, vamos a negociar. Eu non sei que se pode negociar desta reforma, sinceramente. Non o sei, entón eu agardo que non nos sorprendan con negociacións do tipo das pensións, porque entón xa sería escandaloso, despois dunhas mobilizacións como hubo 19 deste mes, no que eu creo que a cidadanía demostrou a súa preocupación e os seus temores ante unha reforma tan dura e a necesidade efectivamente de responder a isto, non? Entón eu agardo que sexan coherentes. Eles dixeron que se había unha resposta social importante, pois entón que valorarían o da folga xeral, entón eu creo que a resposta social houve, entón a ver que esperan para convocala, non? Nos creemos que esta contrarreforma laboral desequilibra definitivamente as relacións entre capital e traballo a favor do capital, que establece un novo modelo de relacións laborais onde o empresario ten a tixola polo mango, que favorece o despedimento e, en definitiva, que o emprego que se creará a partir de agora, si se crea, será un emprego lixo, con traballadores sen dereitos, non? E iso, na nosa opinión, máis alá de que vulnera dereitos elementais nunha sociedade democrática avanzada, en fin, no século XXI, na Europa e no marco europeo que vivimos, ademais non vai a contribuir a reactivar a economía. Eso terá como consecuencia a baixada de salarios, terá como consecuencia a baixada no consumo e, polo tanto, maiores problemas para pequenas e medianas empresas, para autónomos, etc. Seguirá incidindo nesa especie de círculo vicioso dunha política equivocada, dunha política fracasada, impulsada, dende logo, polo goberno do Partido Popular, impulsada tamén pola emperatriz Merkel, unha política ao servizo exclusivo da banca e dos especuladores. O temor a perder o posto de traballo cando un vai a unha folga sempre houve, tendo en conta que aquí movíamos en contratos temporales pois do orden do 30 e tantos% e agora estábamos no 20 e pico, é dicir, que sempre a patronal sempre utilizou eso como medida de presión para intentar que os traballadores e traballadoras non se mobilizaran, pero bueno, eu creo que ao final a xente dase conta tamén que pola vía de calar non só non para todo isto, senón que ainda se vai a agudiciar máis. E non hai que esquecer que enriba da mesa está outra reivindicación moi importante da patronal,
que é o de intentar cargarse o dereito á folga, non? É dicir, que aquí pretenden non só precarizarnos as condicións, sino deixarnos sin mecanismos para defendernos, non? Entón, como non respondamos adecuadamente, a reforma non vai, laboral non vai quedar neso, van ir moito máis alá, é dicir, que eles van aproveitar esta situación de forza e unha situación que lle é favorable ao capital desde o punto de vista económico e político, para deixar un mercado e unhas relacións laborais totalmente arrasadas e totalmente ao seu servizo, e non van a parar como non nos paremos nós, non? Con levará baixadas salariais do emprego que se cree máis alá da falta de dereitos, e no caso do noso país, como na Galiza, onde xa temos os salarios máis baixos que na media do Estado, pois as consecuencias, dende logo, serán aínda peores, non? Bueno, en conclusión, dende logo, nós, como Bloque Nacionalista Galego, nin compartimos, nin apoyamos esta reforma laboral, todo o contrario. Creemos que merece unha oposición frontal, conxuntamente co resto das medidas que, xa digo, o único que fan é empeorar as cousas, dende logo, na Galiza, por suposto, no Estado, e podemos dicir incluso que a nivel europeo.